Pois poño como anécdota, non? Algo que pasou nunha tenda do meu barrio, na cal atenden pois dúas parellas, dos matrimonios, de torno aos 65 anos, máis ou menos, non? E estas persoas que son de aldea, que viviron pois toda a súa vida en aldea, máis a súa migración, máis a volta para a zona urbana, pois un día na tenda, co meu fillo, unha das cousas que levaba pois era azúcar, entón o meu fillo dixo, papá, levas azúcar, e cando oiu esa palabra, pois dixo-me, azúcar, canto me pegaron a min na escola por decir azúcar, entón empezou a contar canto lle pegaran, e non só el, logo falou dun compañeiro, que xa morrera, que aquel sí, porque aquel, pois lle costaba máis o cambio, entón, claro, non sabía. Entón, empezou, digamos, como un pequeno debate, charla entre os clientes que había ali e eles, e despois de interven a súa muller e di, claro, que antes non sabíamos falar outra cousa. E despois de seguir falando, e despois de escoitar a súa muller como lle pegaran ao seu home, como lle pegaran ao amigo do seu home e aos demais, a muller di, bueno, eso está ben de falar galego, pero que eu que non estou de acordo é con ninguna imposición. E curiosamente, non fixo falta preguntarlle que da imposición se estaba referindo ao que hoxe fala dos medios de comunicación como se o galego fose unha imposición, cando acababa de escoitar que ao seu home lle pegaran físicamente, non? Pois por o uso dunha palabra.